Ben, e xa para finalizar, a última mesa de experiencias, a fotografía como expresión da memoria, que moderará Alberte Román. Alberte desenvolve o seu traballo na produción no ámbito cultural, acredita a alargada experiencia na coordinación e produción de proxectos culturais para entidades públicas e privadas. Foi un dos coordinadores do proxecto A Memoria do Mar, centrado na recuperación do patrimonio fotográfico nas vilas de Beiramar galegas, proxecto baixo o que editou o libro de fotografías O futuro era inmenso. En 2019 foi curador da exposición Relinga de Horizontes no Museo do Mar de Galicia. Ten editado e participado en diversas publicacións sobre patrimonio marítimo e industrial e patrimonio fotográfico. Dende hai uns anos está envolvido na produción audiovisual, participando en documentais como Por que non cantades todas, no ano 2014, En todas mans, no ano 2015. Neste momento está implicado na produción de A auga que trouxeron e Fillas do vento e actualmente prepara a edición do libro de fotografías A ollada do Oscal, 100 anos de fotografía en Redondela. Moitas grazas aos 4. Boa tarde, nada. Grazas, Andrea, por la presentación. Bueno, tamén reiterar, como fixeron anteriormente, a verdade, agradecer á Deputación da Coruña que tivese pois unha iniciativa deste tipo tan necesaria para abordar a cuestión da conservación deste tipo de patrimonios que non, pois, como ben se reiterou xa en varias ocasións, aínda non está asimilado socialmente, non? No valor patrimonial que ten como outro tipo de patrimonios, non? Entón este tipo de xornadas son necesarias. Esta mesa un pouco vai continuar digamos a colocar cuestións como as que digamos surdiron na mesa anterior, un pouco ese papel, bueno, de cando a fotografía deixa de ser artefacto e pasa a ser documento, non? E neste caso permite construir narrativas, como vamos ver, pois narrativas moi diversas e concretas xa en ámbitos moi diferentes, non? Pois eso, desde a memoria dun barrio, a memoria pois dunha loita como a cuestión do Prestige, que, bueno, pois que mañán, digamos que é o 20 aniversario da traxedia do Prestige, non? Que, bueno, que todas as persoas que a vivimos, pois, en parte ainda temos presente. E logo tamén, pois, tamén o evoluir dunha vila a través da fotografía, non? Entón, para iso, contamos con as seguintes persoas. Por unha parte, temos a Brais Santomil, que, bueno, cursou estudios de Filoloxía Galega na Universidade de Santiago de Compostela. El vive no barrio de Vite. Vite é un barrio de vivendas sociais construído nos anos 70 en Compostela, non? E ele agora é o coordinador dun proxecto que se chama Vite Arquiva, que pretende un pouco recoller a memoria dese barrio e ao mesmo tempo, pois, tanto a memoria do pasado como a memoria que aínda continúa, non? E entón eles están desenvolvendo unha serie de accións que nos vai contar agora, non? Despois contamos tamén coa presencia de Marcos Trigo, que é concelleiro de Cultura do Concello de Carballo, que, bueno, pues, como entidade local, pues, puseron en marcha o proxecto Carballo na Memoria, que, pues, é un proxecto centrado na recuperación de patrimonio fotográfico en Carballo. Teñen máis de 2000 fotografías, non sei se algunha máis, pero, bueno, se nos contará el. E que tamén, bueno, pues é interesante pola parte cuestión esta o traballo interxeracional que se xera neste tipo de procesos de recollida e demais, como se socializa ese tipo de patrimonio, pues tamén nos vai contar, como nos axudan a ese patrimonio, esas fotografías a reconstruir, por exemplo, a evolución urbana dunha vila, non? Entón, todas estas cousas están presentes no seu proxecto. E, por último, temos a María Bello, que ela é, bueno, licenciada en Belas Artes pola Complutense de Madrid, ten un mestrado en Administracións Artísticas e Comisariado Creativo e tamén é doutora en Coñecemento Curatorial pola Universidade de Goldsmith en Londres. Como investigadora e como produtora cultural, leva colaborando un tempo
coa asociación Unha Gran Burro Negra que ten como tido pois un parte a recuperación das memorias vinculadas como ben dixemos coa traxedia do Prestixe e concretamente tamén máis na Costa da Morte, non? Entón, bueno, pois vamos contar con estas tres ponencias e despois, como pasou antes, pois tamén teremos un tempo para a conversa. Doulle paso entón a Brais Santomil. Hola, boa tarde a todos. Bueno, eu quería empezar por decir onde está Vite. Vite é un barrio que está na zona norte de Santiago. É coñecido porque nos anos 80, 90, tuvo unha forte, bueno, como moitas partes do Estado, moita xente enganchou as drogas e a parte diso, como era un barrio de nova construción, bueno, un polígono de vivendas, mellor dito, de nova construción, había cousas que non había, como beirar rúas, iluminación pública e tal. Entón, esos dous factores conxugaron para que xurdise un movimento veciñal moi forte. Entón, gracias a ese movimento veciñal, xurdiron moitas asociacións de carácter deportivo, de carácter cultural, a propia asociación de veciños, de mulleres, bueno, de moito ámbito. E esas asociacións xuntáronse e formaron a Coordinadora do Barrio. Esa Coordinadora do Barrio impulsou moitos proxectos e eses proxectos, como as Olimpiadas, etc., bueno, valeron para que se crease o plan sociocomunitario para loitar contra esa problemática social. Grazas a iso foise creando memoria, obviamente. No 2017 o INCIPIT, o Instituto de Ciencias do Patrimonio, recibiu un proxecto de Europa que era o proxecto GeoPar, que se chama. Sí, GeoPar. E necesitaron a 2 persoas para desenvolver ese proxecto. Ese proxecto tuvo como xeto de estudo Vite, por como coñecer un Vite por esa problemática social e por esa loita veciñal. Entón, foron para Vite. E cando chegaron a Vite, viñan con unha metodoloxía nova, que é a metodoloxía Kabila, que basicamente é o que vedes aí, xeración colectiva de coñecemento, patrimonio material, comunidades transmisoras, proxecto piloto, etnografía e prácticas sociais e saberes. Bueno, todo iso derivou en moitas reunións da xente que hai aí para ver que se facía con esos materiais que había, ver que se facía. Entón, decantámonos por crear un arquivo. E o arquivo tiña eses 3 piares que son a memoria que queremos contar e crear uns diarios do proceso, ou sea, etnografiar o proceso de construcción do arquivo e a investigación participativa, non que viñesen desde arriba, desde o INCIPIT, a dicirnos que facer, senón a propia xente que colaborase no arquivo decidir como tiña que ser ese arquivo e como facer o arquivo. Entón, encontrámonos con un material cedido pola Coordinadora do Barrio, que era planificación urbana, a loita veciñal, fotografías, cartais, moito material do plan sociocomunitario, da escola de adultos, un xornal que se fixo durante unha temporada, as Olimpiadas, que eran as actividades que se facían no verán, e a auga. A auga, nós chamamos de auga o que había antes da construcción do barrio. Vite está cruzado por un regato, o río Corgo, e ese regato había unha curtidoría que foi a máis grande de Galicia, a curtidoría Arguindei, dos Arguindei. Tamén había lavadoiros e tamén había fontes. E hai un acueduto que é a Ponte Mantible,
que abastecía de auga a Santiago, o que abastece aínda agora, por exemplo, o Hostal dos Reis Católicos. Con ese material tíamos que ver a maneira de que facer con el. Entón, fixemos visitas ao Apoi, fixemos unhas xornadas con xente que xa tiña fixemos unha xornada con xente que xa traballaba en arquivos diferentes, non un arquivo institucional así como coñecemos, sino en arquivos diferentes. Por exemplo, o barrio de San Pedro, que fixo un mapa de zonas como de sentimentos, de, pois, nun punto, unha entrevista que sentimento positivo, pois nese punto escoitabas, entón tiñase un audio agradable. Diso conformamos o arquivo da memoria de Vite, e despois, cando xa estaba todo asentado, pasamos xa a Vite Arquiva. Vite Arquiva xa era un arquivo onde había unha comisión web, que era o que se encargaba, teóricamente, da creación da web, das redes sociais e de todo o que tivese que ver con internet. A comisión de etnografía, de entrevistas, de etnografiar todo o proceso tamén, e a comisión do arquivo, que era recompilar os materiais e arquivalos da mellor maneira posible. Que é o noso arquivo? Bueno, pois como vedes aí, é un arquivo digital que ten a parte de internet, de redes sociais e web. Pretendemos que sexa un lugar onde se construe a memoria, non que veña a xente a traernos o material, fotografías, o que sexa, e nos procesar, senón que a propia xente participe dese proceso. Queremos que a veciñanza do barrio faga o arquivo, e faga o arquivo día a día, o sea, non o que está no pasado, sino que todo o material que se vaya creando, pois traballos do instituto que teñan que ver co barrio, pois que se inclúen no arquivo e que esa rapazada faga o proceso de arquivado do material que xeran. Tamén queremos que os saberes sexan transversais, non que sexan verticais de arriba a baixo, non que veña, por exemplo, un antropóloga que nos diga o que hai que facer. Non, queremos que comparta o seu saber para nós despois leválo á práctica. E agora estamos nun proceso que é que, despois da pandemia, ou durante a pandemia, houve un parón, entón quedamos así un pouco adormecidos, chamémosle así. Despois da pandemia, ao INCIPID volveron a conceder outro proxecto, desta vez do Ministerio, que é o proxecto Habitat, Habitar o Patrimonio, e volveronse a decantar por Vite para desenvolver ese proxecto. E ese proxecto conseguiu que Vite Arquiva agora teña un espazo físico, que é unha sala no Centro Sociocultural do barrio. Non podemos aspirar a máis de momento, porque non somos nada, non somos unha institución, somos un colectivo de xente. Tamén conseguimos unha persoa con contrato, inda que, por desgracia, esa persoa agora baixou do carro. Bueno, non se baixou do carro, quer dicir, encontrou outro posto de traballo mellor, entón abandonounos, pero sigue colaborando. Tamén eso nos permitiu ter materiais propios, un logotipo, un marcapáxinas, tarxetas, poder tal, e o máis importante, os recursos económicos. Con respecto ás fotografías, agora, grazas a esa colaboración co INCIPID,
estamos tamén contrataron unha empresa que é ben curiosa para que nos desen as chaves para poder tratar ese material que nos chega. Paralizouse todo, como antes de que nos traiades en masa fotografías, todo o que teñades na casa, esperade que temos que facer un protocolo de actuación de recibimento deses materiais. Entón, agora estamos nese proceso de que Ben Curiosa está elaborando material para eses protocolos e esas maneiras de actuar con respecto aos materiais. Dixeron antes, o das fotografías, por exemplo, de chega a fotografía, que facer? Non collemos todas as fotografías, non as collemos, que criterios utilizamos para escoller unhas sí, unhas non, como se chega unha fotografía con algún problema, algún defecto, que facer, onde conservar eses materiais, que recipientes son mellores para eses materiais, plástico, papel, temperatura. Bueno, eso por desgraza non podemos aplicalo porque temos o sitio que temos, pero sí que nun futuro sería conveniente ter un espazo onde poder conservar os materiais dunha maneira óptima, sen que se dañen. E nada, este é o noso proxecto. Pois moitas grazas e nada. Entón agora o paso de Marcos Fraga do Concello de Carballo. Bueno, mentras preparan a exposición, boa tarde a todos. En primeiro lugar, dar as gracias á Deputación, á Área de Cultura da Deputación e neste caso tamén dar as gracias a Andrea Serodio polo convite ao Concello de Carballo para presentar este proxecto Carballo na Memoria. Carballo na Memoria. Eu, despois de ver as presentacións de Carlos e de Ramón antes, efectivamente, Carballo na Memoria modestamente non é ese proxecto tan de collida tan inxente de fotografías, además con tanta trayectoria e de imaxes que levan facendo tanto Cambre como Carral desde hai tempo, e además con dúas persoas como eles dous, de recoñecido valor e prestixio neste tema, senón que o pretende efectivamente, como comentaba ao principio, socializar toda esta memoria, non solamente a recopilación de fotografías, 2000 é algo que hai agora mesmo no arquivo, non son moitas, e menos para un sitio como Carballo, pero é tamén que facer con esas fotografías, e máis que nada é unha ferramenta para trasladar todo iso á poboación. O proxecto como tal, con ese nome, Carballo na Memoria, nace no ano 2013, é un proxecto transversal, e os que traballades en concellos sabedes o que significa un proxecto transversal, é dicir, está todo o mundo implicado, pero ao final non o leva nadie. Entón, iso é unha ventaxa, pero tamén ten o seu inconveniente, que ten os seus altibaixos, e, lóxicamente, é, digamos, a principal cuestión a abordar. Aquí fixos unha recollida partindo de varias fontes que tiñamos. Tiñamos xa no arquivo municipal imaxes cedidas por o fotógrafo Servaxio, do que se había xa feito unha exposición, creo que onte estivo aquí Xan Fernández Carrera falando de Camaño e de Vidal, pois unha exposición xa a principios deste século con Camaño, Vidal e Servaxio sobre fotografías antigas de Carballo. E tamén tiñamos as que recopilara o historiador carballés Xan Fraga, que durante ao longo das décadas fora recollendo nunha labor tamén, como comentaba antes Ramón, moi de patear e de ir casi casa por casa a buscar esas caixas de zapatos, todas as que el recolliu e que despois cedeu ao arquivo municipal. A partir de entón, desde 2013, empezamos a facer recollidas de particulares con ese proceso máis democrático que comentaban eles antes, e a xente traíase efectivamente á oficina de turismo, que foi o punto que se estableceu, escaneábanse,
e devolvíanse. Lóxicamente tamén, como comentou antes Carlos, firmábase un acordo de cesión desa imaxe, e efectivamente nós tampouco nos quedábamos coas fotos, senón que as escaneábamos na maior calidade posible. Tamén se fixo esa labor nos consellos parroquiais. En Carballo temos desenvolvido por o Regulamento de Participación Cidadá uns consellos parroquiais, e neses consellos parroquiais animouse sobre todo a xente do rural, que é moita xente maior, a traer esas fotos, e tamén se foron recollendo cousas moi interesantes que contaré incluso despois. E tamén algún traballo nos centros de ensino. Pero vamos aos antecedentes. Antecedentes. Carballo, para que non o coñeza, ten unha... Falando da memoria, non hai fitos que condicionan esa memoria do pobo. Entón, Carballo, para a xente que pasou a súa mocidade ou a súa edad adulta nos anos 50, 60, 70, pois viviu aquel Carballo que decía Carrealdao nos anos 20 que era un referente urbanístico, pois empezou a ser neses anos pola voráxine urbanística e especulación, empezou non só a medrar dunha forma desordenada e caótica, senón tamén a perder referentes que eran emblemáticos, como a Casa do Concello dese edificio de Julio Galán que vedes aí, que se derrubou nos anos 70, os baños vellos, que despois veredes en que se convertiron, agora é un edificio de 5 plantas, e cando antes era un espacio, como hai en moitos lugares, un espacio con unha casa, unha igrexa, un monte, é dicir, eso pasou a ser outra cosa totalmente diferente, unha igrexa, bueno, perderonse todos eses referentes que xenerou na xente de Carballo como unha ferida, como unha afrenta cara a xente. Entón, persoas como Xan Fraga, neste caso que citei antes, este historiador e escritor carballés, empezou a recuperar toda esa memoria do Carballo, dese Carballo anterior a todos eses desastres. Entón, igual que neste caso anterior, o libro de Cándido Díaz Mosquera, Espiral Maior publicou uns anos antes Crónicas de Carballo, a crónica fotográfica do ano 1900 ao ano 79. Despois, en colaboración ca Asociación Lumieira, que é unha asociación cultural a que pertencía tamén Xan Fraga, editaron varios volúmenes do Crónicas de Carballo, que é un libro, non sei se está aquí, que é un libro que se editou en varios volúmenes, que principalmente contiña fotografías durante o século XX de Carballo, e que xenerou tamén unha grandísima expectación, porque, claro, a xente atopou aí fotografías de seus avós, de seus pais ou deles mesmos que non tiñan, e que estaban, eran fotografías de feiras, de escolas ou de actividades de mediados de século e anteriores, que moita xente puido recuperar aí. Despois tamén se publicaron outras obras como A Memoria de Carballo ou Carballo na Memoria, esa xa máis recentemente. Despois, isto incluíno aquí a propósito, en Carballo temos un certame fotográfico que xa ten 25 anos, e que desde o ano 2005 inclúe un premio que se chama o Premio Especial Carballo. O Premio Especial Carballo é un premio que vai dirixido a aquelas fotografías que fan unha referencia directa sobre Carballo, como esta que podemos ver, que gañou, non sei se esta gañou hai 2 ou 3 anos o Premio Especial Carballo. Pois estas fotografías non son a memoria do pasado, senón o que pretendemos é construir a memoria do futuro. Más adiante enseñareivos outras fotografías anteriores que están no arquivo do Concello, que son dun concurso fotográfico dos anos 60, onde se poden ver imaxes que non hai das que non poseemos outras en Carballo, de actos moi concretos da feira, e ademais as imaxes de moitísima calidade que se chegaron a preservar gracias a ese concurso. Entón, o que se pretende tamén con este Premio Especial Carballo é dar esa memoria cara ao futuro cunha visión dos espazos do noso Concello, unha visión artística e con fotos, además, de moitísima calidade. Aquí tedes algunhas delas, son diferentes lugares e diferentes... non todas son fotografías de fotógrafos de Carballo, que iso é tamén algo interesante, quero dicir que para nós tamén é un valor engadido a como se vai socializando todo este proceso. Despois, en relación a todas estas accións que estivemos facendo, estas son 2 exposicións que se fixeron, tamén con colaboración con a Asociación Cultural Lumieira, dos 50 anos desde Xentroles, a línea Carballo-Coruña
foi moi importante para o desenvolvemento de Carballo no seu día, a línea de trolebuses, e esa línea deixou de estar operativa no ano 71 e o ano pasado, conmemorando esos 50 anos, pois fixose unha exposición fotográfica e tamén sobre todo o que supuxera esa línea, e tamén o 50 aniversario do primeiro instituto de secundaria público que houve na vila, que é o Instituto Alfredo Brañas. Despois tamén outros actos como a efeméride do 90 aniversario da construción de varios edificios importantes naquele momento para o pobo, como foron as escolas, o antigo mercado, a Praza da Liberdade, daquel Carballo que falaba Carré Aldao dos anos 20 e 30, e incluso chegamos a isto. Isto é unha actuación de Román Dobruns con pintor, un proxecto de arte urbana que temos en Carballo desde hai xa tamén 8 anos e que temos xa máis de 100 murais por toda a vila. Entón, esta é unha actuación que se fixo ano pasado. A foto que vedes arriba é unha foto dese concurso que eu vos comentara, un concurso que se fixo nos anos 60 en Carballo, e a persoa que veo, neste caso un artista guipuzcoana, Udacho, colleu esa fotografía para facer o mural. Ademais, foi unha cuestión que ao principio xenerou un pouco antes de que a pintara, porque aí había outro mural das primeiras edicións, que ademais era moi querido pola xente dese entorno, e cando se empezou a pintar por encima para pintar a xente como que non lle gustou moito. No momento que viron e recoñeceron, porque a persoa que parece que aí é Marcelino Rodríguez, que era un panadeiro dun dos barrios de Carballo, pois digamos que a fotografía gañou moi rapidamente a xente, e digamos que foi unha forma tamén desa memoria integrala en un proxecto de arte urbana. Isto é outra acción tamén que fomos facendo tamén ao longo destes anos, que son fotografías antigas de Carballo, desde o lugar desde onde foron tomadas e onde un se pon en perspectiva, que además se fixeron así incluso con esa transparencia. Se un se pon desde o lugar desde onde están tomadas agora mesmo, pode ver ao fondo o que hai agora e no panel o que había cando foi tomada esa fotografía. Este é un agasallo que tivemos. Víctor Collote actuou no ano 2017 nun concerto que fixo na Biblioteca Rego da Balsa. Entón, Víctor Collote tomou varias fotos desas que había sobre os troles Coruña-Carballo, e tomou unha delas na Estación Bella. Esa estación que se ve aí de autobuses agora mesmo está abandonada, é un edificio privado e está ali no centro da vila, pero está abandonado. Sin embargo, el colleu esas fotos e con unha composición fixo ese deseño tan fermoso para ese cartel, e tamén é unha forma de, digamos, trasladar esa memoria a un acto actual. Isto é unha cuestión tamén curiosa. Este edificio que vedes aí é o balneario actual. Xa vedes, é un edificio de 5 plantas que chegou hasta a beira o que podía, entón non ten nada que ver co que no seu día foi. No século XVIII, a raíz dun pleito contra o cura que construíra a igrexa encima das ruínas das antigas termas, levantouse un plano arqueolóxico, e todo isto está recollido todo este pleito e o plano tamén no arquivo do Reino de Galicia, e o artista Carballés Manuel Irín fixo unha reproducción dese plano en cerámica, e atópase aí tamén para, un pouco para tamén recordar esa memoria do que nun momento houve aí e o que hai hoxe, non? E esta, para rematar, é outra historia curiosa tamén que nos atopamos nun dos consellos parroquiais. Chegou na zona da costa de Baldallo, chegou unha familia con unha serie de fotos deste señor, aí viña a decir un pouco que este señor patentara o clip dos tirantes. Ao principio colleunos con un pouco de incredulidade, non? Porque está claro que este tipo de achádegos sempre hai que poñelos polo menos ao principio en cuarentena hasta que se corrobaron. E efectivamente, este señor, Manuel Rodríguez Arijón, que era natural de Rebordelos, en Carballo, que é unha parroquia da costa en Carballo,
emigrou a Estados Unidos e el, neste caso aí vese tamén digamos, a confirmación da solicitude de patente que ele fixera no ano 36, el patentou, porque daquelos os tirantes iban con botón ou con broche, e el patentou o actual, o modelo de clip, que foi o que se popularizou e o que se estandarizou a partir de aí. E este señor, además, anos despois, volveu e morreu moi novo na súa casa en Rebordelos. Entón, bueno, son historias que quedaban perdidas e que non volveríamos a saber delas e que gracias a un proxecto como Caraballo na Memoria pois podemos recuperar. Entón, penso que este valor, máis alá do valor de arquivo, que é un labor moi complexo e eu, lóxicamente, como parte política, non vou a explicar aquí toda a parte técnica que descoñezo e que, lóxicamente, coñecedes mellor as persoas que traballades en arquivos e que sabedes como se fai todo ese traballo, pero esta outra parte de o valor que teñen esas fotografías, non, para facer un pouco que decía Kierkegaard, non, que hai que vivir a vida en prospectiva, pero para comprendela temos que vela en retrospectiva, pois para comprender todo isto e para coñecer cousas como isto, penso que son este tipo de proxectos pois poden ser unha ferramenta moi útil. E máis nada, moitas grazas. Nada, pois agora dou paso a María Bello. Hola, boas tardes. Escoitades, non? Vale. Vale. Bueno, nada, eu quería tamén agradecer a Andrea Serodio por traernos aquí a compartir un pouco entre todos estes proxectos que andamos recuperando a memoria do pasado, traendo ao presente e proxectando se cadra ao futuro. Agradecer ao Museo e á Deputación por impulsar estes traballos, todas estas paixones que compartimos. Eu formo parte da asociación Unha Gran Burla Negra. A Burla Negra recupera a memoria da mobilización cidadá do Nunca Máis e do Prestige. Entón, o noso proxecto non está localizado ou unido a un territorio, aínda que sí que está, en certo modo, traballa sobre distintos territorios de Galicia, pero é máis unha memoria cidadá vinculada a un movimento. A asociación está ubicada en Santiago de Compostela, o que é a súa base social, pero eu traballo desde Costa da Morte. Entón, bueno, o que preparei así en esas 10 minutos que nos pedía Andrea é un pouco, bueno, pois darvos algo de información de como nos constituímos e a que nos dedicamos, facer un pequeñísimo percorrido mínimo por parte do arquivo fotográfico, un pouco para poñer en contexto, aínda que imagino que todas sabemos a que me estou referindo coa memoria do Prestige, que agora fai 20 años do seu afundimento e do movimento Nunca Máis. E logo, pois, algunhas cuestións que o mellor son interesantes, pois, parecíame que igual eran interesante pois compartir na mesa con todas. Vale, isto por aquí así, ¿no? Sí. Vale. Bueno, esta é a entrada da web de Unha Gran Burla Negra. Nos constituímonos como asociación cultural amadriñándonos con Burla Negra, que de feito pois moitas veces confúndenos, non? Burla Negra, que foi a pata cultural do Nunca Máis, nos facemos como unha especie de guiño e chamámonos Unha Gran Burla Negra. Constituímonos no 2018. Por ela hemos, ten pasado pois investigadores, artistas, comisarios, historiadores. Ninguno de nós veñe do campo da arquivística, pese a que, en certo modo, construímos un arquivo
que despois das sesións desta mañá pois, quédame claro que é un arquivo bastardo, pero é un arquivo. Entón, os obxectivos co que constituíuse a asociación fora construir un arquivo que tamén un arquivo vivo, que vexo que é un termo que empregamos entre varias. Bueno, constituir este arquivo contra a desmemoria do Prestige. E o consideramos como arquivo vivo porque a idea era que con este arquivo puderamos suscitar a produción de relatos ao redor do acontecemento, ademais de, por suposto, non esquecer. Cando eu falo do arquivo vivo, gústame definilo deste xeito, unha práctica, e o entendo máis que como un lugar onde guardar unha práctica que activar, non? Levada a cabo pola Asociación Cultural co apoio daqueles que foron parte do movimento, eso é imprescindible. Esta práctica se sustenta na procura, na custodia, o cuidado, estudo, catalogación, exposición, reflexión e mediación de morada de pezas artísticas, poemas, imaxes, músicas, textos, intervencións e testemunhas anónimas ou non, producidas pola cidadanía, desbordando as rúas e os medios durante os meses da catástrofe do afundamento do petroleiro Prestige. Claro, estamos a falar dunha memoria moi nova, non? De só 20 anos. O arquivo vivo constitúese con material histórico documental que poderíamos acotar entre o 2002 e o 2004, xerado pola cidadanía, aínda que é verdade que temos material de despois vinculado un pouco ás conmemoracións. Logo material documental de actualización que vai desde que nos constituímos do 2018 ata hoxe, xerado pola actividade que a asociación fai, que é unha actividade vinculada á memoria que recupera. Para que teñamos unha idea, a parte histórica do 2002 ao 2004 veñe de coleccións principalmente de Difusora de Letras, que fora unha editorial que fora que durante eses meses percorreu o país, recolleu ademais moitísima material que se produxo e que produjeron eles para dar conta do que estaba a acontecer. Outra das colecciones da plataforma Burla Negra, pero tamén do Nunca Máis Carnota, o de Mulleres Nacionalistas Galegas e Buseranas, e logo tamén doacións particulares. Bien, o arquivo, a parte do material gráfico, custódiase con un convenio que chegamos á Biblioteca Xeral da Universidade de Santiago de Compostela. E el resto de material, no que incluímos o fotográfico, entre outras, gardase na asociación. Cando a Biblioteca Xeral da Universidade de Santiago sube a escanea, eles gardan, digitalizan e suben ao repositorio de Minerva, facemos un espello á nosa web, e aquí tes onde podes consultar parte do material. Hai moi pouquiño nestes momentos, temos poucos documentos subidos. A nosa idea é que atopemos xeito de acabar subindo todo digitalizado e que este a disponibilidade do público, ou pública. Aquí trouxen algunhas das, digamos, das actividades que nos realizamos co arquivo, que, tentan un pouco como poñelo a disposición, principalmente, pero non só, son actividades expositivas que temos feito en Galiza e fora de Galiza, subliñando e sinalando partes do arquivo que creemos máis importantes, non? Ben, agora vou levarvos por unha pequena parte do repositorio fotográfico, porque, creo que, claro, falar de arquivos, aínda que sexa bastardo, pois en realidade pasealos é unha pena.
Todas temos no imaginario, creo, a catástrofe, moitas imaxes que surdiron posteriormente, pero, bueno, o arquivo, a verdade é que se produxeron moitísimos materiais e o arquivo dá conta da singularidade e da particularidades tamén, non? Bueno, todo comeza co barco, unhas imaxes icónicas que de feito agora están circulando bastante, os restos do barco, as visitas dos políticos aos lugares da catástrofe, a movilización, o comezo das movilizacións cidadáns frente á mentira e á censura e á desinformación, o xurdimento das plataformas, neste caso a Burla Negra, e o Nunca Máis, as primeiras movilizacións, a movilización dos paraugas e o nacemento de todos estes iconos que logo foron reproducéndose, bueno, cando se saca a rúa aos políticos, a marcha das maletas, a marcha pola dignidade en Madrid, na marcha das maletas tamén, cando se cruza xa todo o tema do petróleo coa guerra, reivindicaciones contra os políticos en todas as rúas e o espacio público, a reivindicación da mentira, máis manifestacións, o barco que sae á rúa, os iconos como a Serea Milagros, a carpa do País do Nunca Máis, estes iconos tamén da vida do mar, que é unha das que morre, o pulpo e a bandeira do Nunca Máis, a referencia á morte, aos velorios do mar, outra vez as maletas, a Marcha Mundial das Mulleres, todos os instrumentos que convocan a festa na manifestación, os voluntarios, os aparellos, as formas de autoorganización nas limpezas, as redeiras, as infraestructuras, os pabellóns, os comedores, máis voluntarios nas praias, os mans limpas, o chapapote nas pedras, na area, no Museo Man, Muxía, a Praza do Coído, a Zona Cero e a cadea humana. Ben, estas son un pouco as reflexións abertas que eu quería traer. Bueno, para mí hai unha parte a relevancia dos documentos fotográficos frente á mentira, no caso do Nunca Máis, das movilizacións, a construción dun contrarrelato, o tema das fotografías, que non son, o sea, o arquivo está formado por un montón de tipos de materiais, pero no caso das fotografías foron unha estrategia claramente de loita contra a mentira e contra a desinformación. Era como un testimonio no momento para demostrar que o que se estaba a decir non era verdade, non? Entón, había, o sea, a xente saiu ás rúas e ás praias e mesmo os voluntarios a documentar a realidade, non? Entón, pois aí foi como unha ferramenta de emerxencia contra a mentira. A mí gústame moito resaltar que unha produción colectiva e cidadá da representación, e aí está un pouco, eu creo, tamén a riqueza. Hai unha mestura de autorías, saiu todo o mundo, pero claro, nese todo o mundo había tamén artistas, pero aí tanto os artistas, hubo tamén foi un momento de expansión do que coñecemos como a cultura libre, nesa tempada tamén se demostrou, no? Como os artistas puseronse ao servicio do que estaba a acontecer ali, no? Entón, bueno, esa mestura, no? de que creo que o arquivo tamén o reflicte na súa documentación, no? A diversidade
foi gracias un pouco a toda esta converxencia de mans e cabezas producendo imaxe, non? A importancia deste tipo de materiais para a construción de memoria pública contra o silencio, porque frente á riqueza que eu vos poda decir que ten este arquivo, verdadeiramente desde as institucións é unha memoria silenciada, non? Eu facía unha presentación non fai moito a alumnado de Socioloxía, de carto de Socioloxía, a 60 alumnos, e preguntaba antes de empezar quen coñecía esa memoria por algún relato directo ou mesmo algún vínculo, e só 4 deles levantaron a man, non? Había algunha xente que nin coñecía a historia do Prestige. Entón, bueno, pois eso, a idea da construción da memoria pública, non? Bueno, a singularidade e especificidade dos arquivos cidadáns e a necesidade de repensar as formas máis clásicas de arquivar, non? Tamén isto, bueno, sería un debate moi amplo, pero claro, estes arquivos, e mesmo imagino que no voso caso pois é unha dos debates que estaredes tendo ao interior do grupo, e que tamén comentaches, non? E como, bueno, pois estes arquivos colectivos e cidadáns pois pídennos outros xeitos de arquivar que pois mesmo igual non temos descuberto, non? Bueno, con isto deixo aquí para a mesa. Sí, nada, moitas grazas. Nada, un pouco a idea é ter a mesma dinámica que antes, o sea, de un debate, ainda temos algo de tempo, non? Porque, bueno, comenzamos un pouco máis tarde, non sei xa que se queredes facer algunha pregunta ou así, ou se non, bueno, rompo eu un pouco o seu así do ambiente, e como realmente a particular desta mesa é a presenza de iniciativas surdidas desde a cidadanía, non? Igual a cuestión é colocar a pregunta de cales son os problemas que vos enfrontades, non? Desde as vosas iniciativas cidadáns que igual non hai desde as institucións, non? Como afrontades esas cuestións? Bueno, de financiamento e de todo un pouco. Xa que está aquí o micro cerca de mí. Bueno, a nosa dificultad é doble. Imagino que todas coincidimos, e xa saiu en outras ocasións, mesmo Ana reivindicou, no, a axuda por parte da Deputación. Claro, a precariedade coa que traballamos é obvia, tamén o comentaron os compañeiros da mesa anterior, que ao final é un pouco un traballo que faz milagrosamente, ¿no? Entón, bueno, eso é unha dificultade obvia. No caso do Nunca Máis, a dificultade incluso pois a memoria que estamos, a memoria incómoda, ¿no? Que estamos recollendo, e que de feito pois é unha memoria que mellore está silenciada que coidada. Entón, bueno, eu sinalaría esas dúas como dificultades maiores. Vitarquiva non está constituído legalmente como asociación ni nada, é un colectivo. De momento, como temos o apoio do ICIPIT, o proxecto Habitpad, temos que estar, digamos, suxeitos ao proxecto e aos tempos do proxecto e as demandas do proxecto. O problema é imolo ter cando ese proxecto acabe, que será no 2024. Non temos unha infraestructura tampouco, digámoslo, legal, de palabra, o sea, temos un lugar físico, pero é de palabra, o sea, no momento que nos queiran botar dali podemos facer sen problema ningún. Despois temos o problema que dicía ela tamén do persoal. Non temos a xente que participa do proxecto, non é xente fixa. Está o INCIPIT, a xente do INCIPIT, pero que sin o INCIPIT estamos vendidos. Estou eu como membro do barrio,
prácticamente ninguén máis. Entón, os problemas que temos son todos. Non temos nin infraestructura para guardar os materiais, nin xente para recoller, nin nada. Non temos, sin o INCIPI non temos nada. Entón, desde o INCIPI o que queren tamén é que cando eles, é dicir, abandonen, pero sona moi feo, non encontro un verbo máis positivo, cando nos deixen, pois queren que haxa unha estrutura para que continue no tempo, pero que se non se dá constituído esa infraestructura, non, así como nacemos, así morreremos. Se queres comentar esa parte institucional. Efectivamente, o noso proxecto en parte nace como tamén unha atención a unha demanda de certos colectivos sociais, de certas asociacións culturais, investigadores, historiadores, digamos, da sociedade civil que se mobiliza por unha cuestión que lle preocupa ou que quere poñer en valor. Eu penso que as institucións, na medida do que poidamos, porque non é fácil, porque tamén temos os medios que temos, e o Carlos sabe ben, os técnicos de cultura teñen moitísimo traballo, os técnicos de arquivo teñen moitísimo traballo, é dicir, todo o persoal ten moitísimo traballo, e a maiores chega o político de turno con esta idea tan boa de Carballo na memoria e anda ya. Entón, a historia está en poder poñer eses medios para, sobre todo para que non pase situacións como que acaba de comentar María do Nunca Máis, do Prestige, que a xente de 20 e pico de anos, nós dámoslo por feito porque vivímoslo e acordámonos do Casón, o Marejeo, Andros Patria, Urquiola, acordámonos de todos, pero a xente que veu despois, se non se lle trasladou esa memoria, non sabe de que lle estamos a falar. Entón, por iso penso que nós sí que temos a mellor capacidade para facilitar, para axudar a estas entidades, pero tamén para facer medidas ou tomar medidas como as que antes comentaba, que parecen ao mellor moitas veces cousas triviais, pero axudan a poñer diante da xente cuestións ou aspectos da memoria que descoñecía, pero que o feito de velos regularmente nun espacio público ou en un edificio público, pois, digamos que o socializan dunha forma que a xente non perde esa memoria que de outro xeito se perdería. É dicir, penso que todos temos agora con este 20 aniversario as imaxes do Prestige mesturadas co que vimos no seu día e mesturadas co que vimos en directo, o que nos acordamos, pero tamén hai que saber que hai outra parte, esa contrainformación que decía María, que non quere que esas imaxes se vexan e que tamén eu penso que a responsabilidade nosa, e debe ser a sociedade civil que nos impuxe a facelo, é de preservar esa memoria, non de ocultala. Eu quería engadir tamén, porque creo que a memoria, eu traballo moito desde a perspectiva de que a memoria se actualiza, e que justamente a memoria non é, aparte de que creo que é perigoso vivir nunha sociedade presentista, a memoria tamén, non se trata só de recordar o que pasou, senón para que nos sirve recordar o que pasou, para relacionarlo co que nos está pasando, Entón, o caso do Prestige para mí é evidente nunha situación de crisis climática como a que estamos levamos vivindo un montón de tempo, Entón, como se activa e como funciona esa memoria, e mesmo podería ser calquerada que se recupere nos proxectos que estivemos a falar, que pode axudarnos un pouco a servirnos de digamos, incluso como para proxectar ideas de futuro, O sea, que a memoria está continuamente actualizándose e cambiando, Por eso de Arquivo Vivo creo que tamén é importante. Nada, non sei se tedes algunha cuestión desde o público ou non. Eu sobre todas estas cuestións da memoria tamén me estaba lembrando agora sobre a cuestión de como tamén a memoria oral ou a memoria non documentada, a rapidez, sobre todo tamén como se difumina, Eu son de Redondela, por exemplo. Recentemente houve unha polémica, de se realmente o cantor portugués o Seca Afonso
viñera a actuar a Redondela. Había xente que defendía que sí, que eles estiveran nun concerto no pabillón, que se Afonso viñera, que estivera ali. Hai xente que di que o dubida e tal, e ese debate estaba aí, ata que alguén colocou a cuestión de que, pero hai algunha foto que realmente era o que podería aseverar, e non hai fotos dese concerto. Non, ninguén, entón, esa cuestión está aí no aire, non? E, bueno, se ninguén pregunta, pois, igual lles coloco outra cuestión, que é o tema da receptividade na sociedade das vosas iniciativas, sobre todo, por exemplo, no caso de Vite, non? De si o vosso proxecto axudou a transformar a percepción que a xente ten de si mesmas, da súa memoria e demais, ou no caso tamén do voso proxecto, María, de como a xente, digamos, se reencontrou con ese momento da historia recente de Galiza, non? Ou en Carballo, non? Pois, como esa reflexión sobre a transformación de Carballo, se realmente agora hai unha demanda de unha recuperación ou de conservación, ou se cambiaron, por exemplo, os discursos de cara onde ten que ir o urbanismo, por exemplo, todas estas cuestións, non? Como impactaron estes proxectos? Vamos a ver, o que eu vivín, porque como nacín e me creí en Carballo, era que hai, digo porque non é solamente a memoria do que se viviu, a recuperación desa memoria, desas fotos, de todos os acontecementos, senón da esa identidade que se falou antes que temos como vila neste caso. Todos eses feitos que eu comentaba antes, que supuxeron unha ferida para toda unha xeración, xeneraron na xente tamén un certo complexo de vivir en unha vila fea, unha vila que non... E ese aspecto, lóxicamente, non se traballa só coa memoria, traballase tamén con outro tipo de iniciativas. Todas estas iniciativas, algunhas das que comentei, donde se pon en valor o que se fixo, hai cousas positivas, cousas negativas, cando se recupera a memoria é o que pasa, non pode dicir non vou coller solo vos, tens que recuperar todo, pero vas construindo unha identidade que digamos que te enche, como neste caso como vila e como persoas, como colectivo, e que tamén te fan, digamos, que medrar e te fan sentir xa darlle a volta e dicir, non, eu pertenzo a un sitio que ten unha identidade, que ten unha trayectoria, e eu estou orgulloso de ser de Carballo neste caso, non? Que é algo que, lóxicamente, eu que o vivín, foi pasando ao longo das últimas décadas e agora a xente gábase de ser de Carballo, presume de ser de Carballo. Cando hai 30 anos, pois ibas por aí e era xusto o contrario, non? Entón, penso que todo isto é un proceso que hai que facer efectivamente desde abaixo cara arriba, pero tamén desde arriba temos que axudar a que digamos, a que toda esta sensibilidade que todas estas... porque, bueno, falei de Lumieira antes, que é unha entidade cultural con máis de 40 anos de trayectoria. Todos estes movimentos sociales que xurdiron despois da dictadura, e en Vite tamén supoño que foi algo importante, pois axudaron tamén a construir a nosa identidade, que parece que houve un borrón durante o franquismo, durante a dictadura, e que estábamos sin esa identidade como pobo, e que fomos recuperando, e que agora se volve mellor a perder por a nosa forma de organizarnos e de como vivimos, pero esa identidade de comunidade, de compartir e de medrar como comunidade, penso que sí que é algo que se pode traballar desde este tipo de proxectos. Sí, casi estaba te escoitando, estaba pensando que Vite é moi semellante. O barrio de Vite naceu, bueno, o mellor dito, o polígono de vivendas naceu nos anos 70 e as vivendas foron entregadas durante os 80. Entón, como viña xente de procedencias moi distintas, non había sentimento de comunidade, de pertenza ao barrio. Durante os primeiros anos, a xente dicía que era de onde viña, o sea, ti onde és? De Conxo, de Portomouro, e incluso un dato así, para a festa, daban para o sitio onde viñan e non para Vite. Entón, non houve. A iso sumouse o tema da droga, que é o estigma, de xa non dicir que incluso vivir en Vite. Os taxis non deixábante na fronteira do barrio, non chegaban a entrar en Vite.
Entón, todo eso con proceso longo de traballo, de moito traballo, porque en Vite hai educadores sociais, bueno, houve dous, ahora hai un, hai unha psicóloga dentro do plan comunitario. Entón, grazas a ese traballo todo, sí que se creou ese sentimento de orgullo de pertenza do barrio. Entón, a seguinte xeración, a miña e a anterior, xa presume de ser de Vite. Xa, de feito, creouse de Vite Nazón, cando che preguntan, dis orgulloso, sin ningún medo que és de Vite, xa ese estigma xa foi quedando atrás. E as xeracións máis novas, o que está acontecendo en Vite é que, como a xente maior ainda vive, pois, cando os fillos chegaron a unha idade na que tiñan que formar a súa vida, tuveron que abandonar o barrio. Entón, as novas xeracións xa non viven no barrio. Os pais transmítenlle ese sentimento, pero non é o mesmo de vivir como pasaba co Prestige, que decías antes de que as xeracións máis novas xa non coñecen o Prestige. Eso pasa igual co tema da loita de Vite, do tema da droga, todo ese tema. Entón, desde o noso arquivo, sí que vemos que esa memoria vai recuperándose, vai, como dicías ti antes, dándose a coñecer entre a rapazada do instituto, por exemplo. Digo do instituto porque é o que está no barrio. E despois que, bueno, que claro, que como dicías ti antes, o tema do SECA, do concerto, a memoria oral pérdese. Entón, queremos, estámoslo conseguindo, que entrevistar a xente maior do barrio para non perder esa memoria do que a xente maior que vivía antes de ser barrio, que vivía na zona antes de ser barrio. Había algunhas casas por ali. E entón queremos recuperar a xente para que saber como era Vite antes de ser Vite. Bueno, de ser barrio de Vite. E unha cousa curiosa é que neste arquivo, cando un día que estábamos nunha reunión, apareceu un home que estaba estudiando cuarto ciclo da USC, que viña a facer un traballo sobre o río, o regato, e pedía información, a ver se nós tiñamos. Bueno, pois ese home ao final acabou quedando, e é un dos colaboradores que temos, chamase Carlos, é un dos colaboradores que temos. E grazas a él, veuse moi arriba, empezou a investigar sobre Vite, xa o traballo quedou alá, empezou a traballar sobre Vite, a estudar, a patear o barrio, a informarse, tal, e chegou a Idade Media, de que xa hai documentación de Vite da Idade Media sobre el diría o millor, un torneo a cabalo, que o gañador iba por todo Santiago cun, bueno, laureado e tal. Entón, sí que estamos recibindo como, mira ti, había cousas antes, non era ermo isto, non estaba vacío e isto é dos 70 e só temos a parte. Ahora estamos nos dando conta que a parte social, que era na que nos empezamos a enfocar cando nos constituímos, vai quedando reducida a casi ao mínimo. O sea, extrapolándose un pouco, é como se o Prestige, empezaron co Prestige, e ao final o Prestige quedase xa nun punto da asociación. Xa, pois, eu que sei, a historia dos barcos que pasan pola Costa da Morte ou algo así, e entón eso quedase reducido a mínima expresión. É moi grato ver eso, como o teu barrio. E tamén pode ser, por exemplo, o tema da inmigración, non? Cando nos países veñen os inmigrantes que non teñen ese sentimento de pertenza, os fillos sí, pero os netos que sempre quedan aí como eu son daqui, pero as miñas orixes non. Entón, ese conflito, hai que buscar algo para motivalos a pertenza, a ese orgullo. Entón, para min, saber que hai máis historia, o sea, que hai algo máis alá do barrio,
fortalece o meu orgullo de pertenzo ao barrio. Bueno, eu quería decir que, desde a miña experiencia, colaborando coa asociación e cos distintos proxectos que imos facendo, tanto para mostrar a memoria como tamén para seguir recuperando, e que parte do que fixemos tamén é memoria oral. E claro, eu dime conta, para mí foi un proceso moi bonito personalmente tamén, porque por outra banda eu non vivín a catástrofe, eu non son galega e non estaba aquí, tampouco viñe nesa época, estaba fora de España. Entón, para min, ademais, é unha memoria que non é miña, para min é unha memoria mesmo construída das voces dunha memoria colectiva e de unha serie de procesos de investigación. Pero eu do que me di conta, obviamente, a historia do Prestige é unha historia traumática e vexo que moitas veces a memoria neste caso era un proceso casi sanador, non? En moitos casos atopábamos que unha memoria que gardouse en caixas, e literalmente, isto creo que ademais é algo recurrente no noso país, non sei se en outros países, non? Esta forma de relacionarse coa memoria traumática ou coa historia traumática desde o olvido, non? Esquecendo. Entón, dábamonos conta de que esa memoria gardouse moitas veces en caixas que eran como se o nunca máis trouxo moita potencia, pero tamén todo o proceso trouxo moita decepción que logo deixouse abandonado, e no momento de a veces de volverla a percorrer, porque ti apelas a esas persoas a que fagan ese exercicio, e logo é un exercicio que agradecen, en moitos dos casos tamén un pouco que se faga con esa memoria. Eu creo que tamén é unha memoria delicada que hai sempre que honrar e que saber coidar, entón, pero bueno, sí que sinalaría eso en estos procesos. Pues mira, agora hai unha pregunta aí. Íbamos a decir, bueno, hai máis preguntas, pero tamén xa son horas, pero bueno, hai algunha cousa podemos comentar máis. Eu quería facer un pequeno comentario, porque me pareceu moi interesante que comentaches de que o concerto en Redondela non quedaba máis que a memoria oral, de incluso a certeza de que houvese ou non houvese. Eu pregúntome como tería sido ese concerto se fose onte. Se ese concerto fose onte, seguro que vería 300 publicacións en Instagram, algún reel, algunha monicracada, estaría o fotógrafo do Concello ali a sacar as fotos. Quer dicir, hoxe en día, a miña reflexión é cara ao exceso de datos, compartir mogollón de cousas, que ao final se cadra dentro de 30 anos como será, con todo este exceso de fotos, de tal. Habrá que purgar entre algo que, producción con máis información, con menos información, ou valerá todo. Como será dentro de 30 anos se o concerto do CECA fose onte? Sí, é moi interesante. Falábamos tamén antes a cuestión o problema que vai haber tamén nas próximas décadas con todo ese material que ti dis, que hai moitas fotografías digitais, pero que tamén digamos que non está ben conservado, porque cambiamos os teléfonos e todas estas fotos a la van, ou se nos fastidia o disco duro que temos fotos a la van. O concerto do SECA non foi no ano 81, supostamente, si foi, que non foi no século XIX, o sea, que foi aí. Pero sabes que en décadas, como a memoria esa está diluída, hai controversias e tal, o sea, imagínate con cuestión do tempo, sí. Daría para outra mesa ou para outra xornada sobre como se vai gestionar o futuro da memoria, non? Pero bueno, non sei, se non hai máis cuestións, pois
Si queres pechas ti, porque eres realmente a comisaria das jornadas e creo que o que procede. Moitas grazas a todos os membros da mesa. Nada, chegamos ao fin das jornadas, esperamos que fosen do voso interese, agradecer de novo á Deputación e aos nosos anfitrións, ao Concello de Oleiros, e grazas a todos os participantes e sobre todo grazas a todos vos. Esperamos poder volveros a ver próximamente nunhas seguintes jornadas sobre arquivos fotográficos. Espero que non sexan dentro de 10 anos. Grazas.